Tan só quedan 10 días para a nosa cita coas urnas e tamén para coñecer os resultados dun día que pasará a historia de España. Os novos partidos xurden dentro do descontento da cidadanía. Sen embargo, a vella política non se dá por vencida e ven a súa man posibilidades de tomar o goberno os próximos 4 anos. Os mitins continúan nas comarcas do Barbanza e de Muros e Noia. Foi na tarde de onte cando os populares se reuniron para escoitar as promesas de quenes acudiron ao evento. Entre eles, os candidatos na lista do Senado, José Luis Torres Colomera e Isaac Maceiras, tamén o conselleiro José Manuel Rey e o alcalde do municipio Luis Ouxo. José Luis Torres promete que se o Partido Popular é quen decolle as rendas do Estado os vindeiros 4 anos, loitarán para velar pola igualdade entre homes e mulleres e os dereitos da pesca que tanto problema están a xerar. A de pesca marítima do Estado, onde se vela por a igualdade da muller e o home plenamente no mar, polo turismo pesqueiro, mellores condicións nos barcos e tamén, sobre todo, para defender os nosos produtos da pesca. Que nós estamos en Europa, estamos nun mundo globalizado, Europa ten convenios con terceiros países e, por tanto, igual que exportamos, que nos poden meter aquí produtos. Pero esos produtos, sobre todo, se son da pesca, que sea de pesca legal, non ilegal, que sea de pesca declarada e pesca reglamentada. E creo que desa forma podemos defender máis os produtos do noso país. O segundo candidato ás listas do Senado, Isaac Maceiras, tamén interviu. E vai en serio estes 4 anos onde temos que facer todo o posible. Con ese crecimento económico e emprego que está para crear 2 millóns de postos de traballo, non nos olvidar que o Partido Socialista con Rodríguez Zapatero nos deixou 5 millóns de parados. E nos estes 2 últimos anos creou 1 millón de postos de traballo. E nos próximos 4 anos van a crear 2 millóns de postos de traballo. E iso é a línea que temos que seguir. Porque os nosos xóvenes, menos xóvenes e maiores que hoxe non teñen emprego, que lóxicamente nas súas casas están pasando mal, non vos olvidar que nada desto pasaría se Rodríguez Zapatero deixara o que deixou aquí en España. Pobreza, pobreza e pobreza. Esa é a realidade. José Manuel Rey explicou a necesidade de traballar polas futuras xeracións. Sempre chaman os españoles o Partido Popular cando as cousas van. Isto é como chamar o técnico da lavadora. Só chamamos o técnico da lavadora cando a lavadora se estropea. Por lo tanto, vamos a decir aos españoles que agora que arreglamos a lavadora, que agora que melloramos a economía, que nos chamen para que todos os españoles poidan ver como o Partido Popular tamén sabe estar no goberno nos bons momentos. Para que esa recuperación económica chegue a todas as familias, chegue a todas as persoas. Que queremos seguir traballando, traballando polas futuras xeracións, polas futuras xeracións de galegos e polas futuras xeracións de españoles que merecen que lle deixemos unha España mellor. O alcalde do municipio adicou unhas palabras. Sabedes, a única intención que teñen estes partidos que se presentan é votar o Partido Popular do Goberno. Que non goberne. Xa despois se repartirán os ministerios. Xa despois facerán o que sea. O objetivo deles é votar o Partido Popular. E iso non o podemos permitir, como tampouco o permitistes aquí en Porto do Son. Non podemos permitir. O Liceo Marítimo de Ribeira acollerá este sábado ás 6 da tarde o mitin central do PSDG, que contará coa presenza de José Ramón Gómez Besteiro.